pasamos a saludar al candidato a la alcaldía por el PSDG-PSOE ourensano, a Francisco Rodríguez, a Paco Rodríguez. Paco, buenos días. Hola, moi bo día. Porque, non sei, o que xa coñecemos a Francisco Rodríguez nos sae decir Paco Rodríguez, non nos sae de Francisco Rodríguez. A min tampouco. Pois entón, comezamos ben. Paco, como xa fixemos a conversa que mantivemos con Manuel Cabezas, o candidato do Partido Popular, hace un par de semanas, pois fixemos unha primeira pregunta, que creo que tamén é unha primeira pregunta que debemos facerlle a vostede. Por qué? Por que voltar á política e por que neste momento? Bueno, eu creo que a veces me pregunto a mí mesmo e non teño a resposta, ¿no? Sobre todo porque o momento en que na vida, donde estás en unha situación de confort, recién xubilado, e dices, oye, que podo disfrutar do meu tempo, non teño presións, non teño preocupacións, máis aladas propias de cada persoa, por que volvo? Bueno, eu creo que as persoas que en un momento determinado tuvemos vocación pública, de facer política, vocación de servicio, pois a veces en situacións singulares, especiales ou excepcionales como a que vivimos agora nesta cidade, pois eu creo que é difícil poñerse de perfil e non dar ese paso adiante simplemente como un máis. Eu, al menos desde a miña posición personal, eu simplemente quero dar ese paso como un ciudadano máis, porque son consciente de que para resolver os problemas que ten agora esta cidade non é unha persona nin é un grupo político. Eu creo que necesitamos estar todos aí, porque sinceramente, e así o creo, a situación de Ourense é francamente mellorable. Claro, porque tamén lle preguntábamos ao seu oponente político, por suposto, a política que deixaron vostedes e a política que retoman agora. Hai unha gran diferencia, non? De esa política de hai 10 anos a esta política de agora. Hai unha gran diferencia en todo. É dicir que cambiaron moitas cousas nestes últimos anos. A sociedade cambiou, as persoas cambiaron, as persoas teñen comportamentos, temos comportamentos diferentes, e vivimos nunha era distinta, nunha era, fai 12 anos, pois as redes sociales tiñan unha pequena capacidade, non? Hoxe non se coincide nada sen o poder das redes sociales. Cambiaron moitas cousas, hai uns novos retos, hai uns novos problemas, hai que abordar novas situacións, e en ese sentido, eu creo que si se pode continuar aquelas propostas que se iniciaron fai 12 anos, pero que hai que adaptalas á nova situación. Unha situación a que estamos a vivir agora mesmo aquí no consistorio ourensano, que si queis por elo, tamén moitos dos que estiveron durante anos na política decidiron dar ese paso de voltar á actividade política, porque claro, xa non nos referimos ao acertado ou non da actuación do grupo de goberno, pero que tres edís levando un consistorio como o de Ourense, pois podemos decir que cando menos é curioso, por decirlo suavemente. Claro, é que a situación política do consistorio ourensano é moi difícil de entender fora de Ourense e dentro de Ourense. Sí, eu creo que comparto totalmente o que plantea, que cando menos é unha anomalía democrática. É dicir, non é habitual, non creo que haxa nada similar en ninguna cidade, al menos de España, con máis de 100.000 habitantes, que este gobernada por un alcalde e 3 concelleiros. Por tanto, eu creo que esa é unha anomalía que hai que corrixir, porque unha cousa é estar aí para ir cubrindo o día a día, outra cousa é realmente xestionar e propoñer medidas e actuacións para unha cidade de máis de 100.000 habitantes, referíndonos aos próximos 20 ou 30 anos. Ten que haber proxectos de futuro, e non se pode simplemente permitir que haxa ocurrencias permanentes de actuacións en un sitio ou en outro que non conducen realmente a resolver o futuro dunha cidade. Falamos deses proxectos de futuro que ten Paco Rodríguez e que ten o PSDG-PSOE para, de entrada, para os vindeiros 4 anos en caso de acadar esa alcaldía. Bueno, eu creo que estamos nun momento, desde o punto de vista do que están elaborando os partidos políticos, precisamente ese programa que pretenden propoñer aos ciudadanos
e propoñer tamén aos ciudadanos que se sumen a esas propostas. Eu creo que esas propostas é importante que sean consecuencia tamén de moito diálogo, non só cos veciños, senón cos representantes veciñais, institucionales, dos pequenos comerciantes, etc., etc. E en ese sentido eu creo que hai que ser capaces de facer propostas creíbles, compartidas polos ciudadanos, tendentes, por suposto, a mellorar a vida, a mellorar a calidad de vida, a conseguir unha maior felicidade para os ciudadanos, que a veces non son só propostas económicas, senón son propostas tamén dirixidas a aqueles colectivos máis sensibles, como poden ser pois, as persoas maiores, as persoas con discapacidade. É dicir que eu propoño, en este caso, ou sería a miña idea, facer un proxecto compartido de cidade para o futuro, donde estemos todos, donde podamos opinar todos. Eu creo que eso sería moi enriquecedor e sería realmente a única forma de poderlo levar adiante, ser un proxecto compartido entre todos, porque senón sería imposible. Si que esa pregunta foi mal expresada. A pregunta era, si vostede acadara a alcaldía, vostede e o seu grupo, por suposto, cal sería ese proxecto que diría isto ten que facerse sí ou sí para Ourense? Aquí hai cuestións que compartimos, eu creo que prácticamente incluso todos os grupos que se van a presentar a estas eleccións. É dicir, aquí temos un plan xeral de ordenación territorial que data do ano 86. Eu creo que non fai falta profundizar moito para comprender de que do ano 86 se cambiaron, dicemos ao principio desta entrevista, nos últimos 10 anos, imagínense, por nos últimos 30 anos, ¿no? Ou 30 e tantos anos. Entonces, eu creo que hai que dotar dun instrumento eficaz, creíble, a esta cidade para diseñar esa cidade do futuro, porque un plan de ordenación non é solo edificabilidades, non é un modelo de cidade para o futuro, e iso eu creo que é unha das cuestións que temos que abordar máis urxentes, non? Logo, a min, que teño un sentimento especial por ela, por que, e a veces me fago esa pregunta, por que non foi adiante o proxecto de Norman Foster no que respecta á estación intermodal de Ourense, que era unha actuación do punto de vista urbanístico integradora e de futuro. Posiblemente moitas cousas pois xa non se poden recuperar, pero vamos a ver se todavía se pode recuperar algo dese proxecto. Hai temas importantes, é dicir, que desde grandes a pequenos, é dicir, o casco antigo desta cidade, que é un casco precioso, se está caendo, e non é unha frase, é unha realidade. Se vas por aí, tens que andar con cuidado, porque te poden caer os rescates encima. Pois eu creo que esas son cousas básicas, como temas relacionados coa cultura. A cultura desapareceu desta cidade tristemente. Non é que sea mala, é que desapareceu. E, por suposto, desde o punto de vista tamén dun partido de izquierdas, tamén temos que pensar en mellorar, sobre todo, a calidade de vida daqueles colectivos que máis necesitan, como son os maiores, os discapacitados, etc. Eu creo que esos son os tres eixos fundamentales: o urbanismo, a cultura e os servicios sociales. Como vostede indicaba tamén, ese casco antigo de Ourense que cantas veces dende aquí estamos reclamando máis atención, pero cae un pouco en saco roto esas reclamacións. Estamos a falar con Paco Rodríguez, o candidato do PSDG a PSOE da alcaldía de Ourense. Claro, antes fora de micrófono comentábamos, evidentemente todos tenemos pasado, e aquí ninguén pode decir inmaculado dende o nacemento ata agora mesmo, pero no seu caso tamén, perdone que me refira tanto tamén o candidato PP, porque un poquinho son líneas parecidas. O pasado, o ata que punto o pasado vai a pesar nesta campaña, porque xa estamos a ver como está saindo a relucir pois casos judiciais, casos que nos chegaron aos xulgados, pero que se falaron deles. Hasta que punto ese pasado vai a ser peso nesta campaña? Bueno, eu creo que o realmente importante é pensar no futuro, porque se miramos polo retrovisor hacia atrás, obviamente non podemos avanzar. Eu creo que as circunstancias, al menos nas que eu podo falar, porque non podo falar de naide, no meu caso, pois está claro que foi un momento onde houve unha situación, pois, tremenda, desproporcionada, que me afectou personalmente, psicolóxicamente, desde o punto de vista da saúde, e que ademais eu creo que as consecuencias de aquel momento pois tamén
foron determinantes para a situación na que vive este momento esta cidade. Eu creo que o feito de levarse por diante aquel goberno, que eu creo que era un goberno, e o digo con total convicción, formado por 2 grupos políticos que funcionou extraordinariamente dentro das diferencias que había, pero que tiña un proxecto para esta cidade que quedou truncado como consecuencia de unha actuación, como digo, pois que non era necesario, porque non, como se digo, ao final do tempo non había motivos para elo, pero, insisto, partindo dese feito, eu creo que hai que mirar para diante e intentar pensar no futuro, que é o que lle importa aos ciudadanos. Pero é consciente, non? Que vai a sair moitas veces por parte dun e do outro lado esa... Sí, supoño que esas cousas van a salir, sobre todo por parte daquelas persoas pois que non teñen outros argumentos e que irán utilizar cuestións deste tipo, pero o que a inmensa maioría dos ciudadanos lle ten que interesar e preocupar pois é o que estamos dispostos a ofrecer, ese esforzo que vamos a facer con ilusión, que se vai facer por lo menos do meu grupo político, para conseguir mellorar a vida e o futuro dos ciudadanos. Eu creo que é o importante. O demais, obviamente, cada un podrá opinar o que lle parezca, pero eu desde logo non vou entrar nesa dinámica. Unha dinámica precisamente que creo que tampouco por lo que coñecemos de Paco Rodríguez e de outros candidatos non va a estar tampouco no día a día como está agora mesmo, que permítame, a crispación que existe entre distintos grupos. Por eso tamén lle preguntaba antes como cambiou a política de hai 10 anos para acá, porque hai 10 anos era normal ver os edís de distintas formacións pois rematar unha sesión plenaria ou rematar unha xunta e logo poderían estar conversando tranquilamente nun bar, nunha terraza ou na rúa. Eso nos últimos anos non pasa. Parece que hai unha crispación que imagino que tamén queren un pouco diluir da vida política ourensana. Lamentablemente é así, e a mellor había que preguntarse por qué. Dicimos que cambiamos as persoas, cambiou a sociedade. Creo que hai unha perda de valores importante nos últimos anos, pero o que sí, al menos na miña humilde percepción, é que o insulto, a crispación, non conduce a nada. E a veces, desde distintos criterios, posicións políticas, ideolóxicas, pódese confrontar, e pódese confrontar, me atrevería a dicir, incluso, pois, con certa dureza, pero nunca pasando esa línea rosa do insulto e da falta de respeto e de educación. E isto parece que nos estamos acostumbrando a convivir en este escenario que, lógicamente, non aporta nada. E, sobre todo, eu creo que favorece a desafección da ciudadanía coa política, e isto non é positivo, porque da política depende todo. E cando falamos da política, eu cando escoito dicir, amigos meus, mira que a mí esta política non me interesa nada. Pero é que ten que interesarnos, porque a educación dos nosos fillos, a nosa sanidade, as nosas pensións, os nosos maiores, todo depende da política. Eu creo que non ten que recurrirse a ese escenario, porque a veces dá a sensación que cando hai esa crispación, ese insulto, é que non hai argumentos, porque senón non se recurre a eso. E, polo tanto, eu non vou a participar nunca, desde logo, nesa confrontación. Procurarei manifestar as miñas diferencias, o meu criterio, pero sempre respetando os demais, porque eso non está reñido con nada. E eu creo que cando perdemos as formas, perdemos o respeto, desde logo estamos deixando moito que desexar como personas. O cando menos dando mal exemplos os votantes. Paco, vostede tamén comentou ese bipartito da alcaldía socialista en Ourense. Claro, temos que facer esta pregunta, evidentemente, porque se está a falar moito pois deses sondeos, non? Esas encuestas que dan pois prácticamente un empate técnico entre Partido Popular e Partido Socialista aquí en Ourense. E a pregunta é si se dira o caso, tamén trasladamos o número 1 do PP, si se dira o caso se podería falar de un, si non pacto, si entendemento entre as dúas grandes forzas políticas do Concello. Bueno, eu continuando un pouco con a anterior pregunta, eu creo que hai que recuperar, al menos na medida do posible, certa mesura. Eu creo que o que estamos observando ahora,
digo neste concello, pero podíame referir a outras institucións tamén, pero centrándonos un pouco aquí, creo que eso é difícil de compartir. Eu creo que os que exercemos a actividade política temos que pensar sobre todo e ante todo nos nosos ciudadanos, porque son a quen representamos e quen temos a obligación de defender. E en ese sentido, como resposta á pregunta, eu digo sempre, e eu digo desde a convicción profunda, a riesgo de equivocarme, en este caso, eu desde logo teño a voluntad total e absoluta de chegar a acordos que favorezcan e melloren a vida dos ciudadanos. Eso en principio. Creo que esa intención foi manifestada polo candidato do Partido Popular, cousa que me agrada, e cando menos, e por suposto dentro das diferencias lóxicas, legítimas, que temos dúas opcións políticas diferentes, que son alternativa de goberno, foron ao largo da historia, seguirán sendo, porque además eu creo que sobre eso asenta a democracia. Non quepa duda de que cando haxa unha proposta, máis lá donde estemos, no goberno, na oposición, que favorezca os intereses da cidade, eu estarei sempre disposto a chegar a acordos. E sobre todo eu creo que é necesario recuperar esa sensación de cordura, de entendemento, de reflexión compartida entre as dúas grandes forzas políticas, defendendo cada un os seus posicionamentos, por suposto, eso é inevitable, pero do que non considero eu que o que grite máis, o que insulte máis, ten máis razón. Eu creo que a razón se consigue defendendo os postulados e convencendo os demais de que a túa proposta é a mellor. Seguro que ele vai facer o mismo, pero creo que ese é o xogo, non? Ese é o xogo da política da democracia. E xa para rematar, Paco Rodríguez, se a primeira pregunta pois o mellor non era doada de respostar, esta última eu agardo que sí, porque claro, vostede é unha persoa que dentro da vida política ha estado en distintas instituciones, en distintos estamentos, pero donde máis ha repetido é na municipalidade, no concello, aquí en Ourense, na vila do Carballiño, que ten o municipalismo para atraer tanto aos políticos. Bueno, eu creo que a política, a exercicio da política é digno en calquera das institucións non que representa os ciudadanos, pero tal vez é unha cuestión tamén a mellor de carácter, non? É dicir, a proximidade co ciudadano eu creo que é moi reconfortante. Eu recordo sempre no meu barrio da Ponte que ali habíamos feito, por poñer un exemplo que define un pouco isto, un centro cívico, e un día unha señora se acerca e dice: oiga, gracias a vostede volvín a salir da casa, porque antes ao bar non iba, pero sí a un centro cívico a convivir con moita xente. Eu creo que esa proximidade, ese afecto que notas, ese calor da vida municipal non o ten o Parlamento gallego, español, europeo, ni moito menos. A parte de que eu creo que esa política que se exerce de proximidade, de ter unha cousa na cabeza e podela executar nun tempo máis ou menos inmediato, eu creo que é tremendamente reconfortante. Por iso eu son un gran defensor do municipalismo e creo que cada vez vai ter máis relevancia no contexto da política general o municipalismo. Pois Paco Rodríguez, candidato polo PSDG PSOE aquí na alcaldía de Ourense, foi a primeira toma de contacto, por decirlo de algún xeito. Non se falou moito de programa, porque, como vostede decía, aínda non están elaborados ou ultimados, e se haberán esas conversas nos vindeiros meses, pero queríamos ter esta primeira conversa pois un pouco para despeixar tamén algunas dúbidas sobre o futuro do municipalismo aquí na cidade de Ourense. Paco Rodríguez, moitas gracias por achegarse aos micrófonos de Radio Voz. Moitas gracias a vostede, un placer como sempre.